Absoltos os 8 acusados da causa contra o exalcalde de Ribadumia, Nené Barral, por contrabando de tabaco. A Audiencia Provincial de Pontevedra ditou sentenza dando así por pechada o que se convertera xa no caso sen xulgar máis antigo de España. A absolución realizaríase por falta de probas. Que tal, saudos? A sentenza non é firme e cabe recurso no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. De contado, imos con máis datos antes titulares. O 2024 foi inmellorable para o turismo en Rías Baixas. O ano pasado visitaron a provincia de Pontevedra 1,8 millóns de persoas e un 5% máis respecto ao 2023. Segundo o presidente provincial Luís López, trátase do mellor ano da historia. O sector crítico da comunidade de Montes de Olveira denuncia opacidade na xestión por parte da directiva. Aseguran que non permiten aos socios ter información sobre o estado en que se atopa a entidade. Din que non poden, por exemplo, acceder aos libros de contas ou formular rogos e preguntas nas asembleas. Vila García inicia un expediente de ruína técnica na Casa Jaureguizar. Segundo indica o goberno local, é a única maneira de desbloquear o proxecto que ten por obxectivo transformar ese espazo nun centro social. O Concello toma esta medida, segundo asegura, aconsellado polos servizos técnicos e xurídicos e atendendo ás propias indicacións de patrimonio. O Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza volve ao gastroespazo do Mercado de Pontevedra. Por segundo ano consecutivo, a escola contará cun espazo semanal para que o alumnado poña en práctico o aprendido. Neste caso, participan 5 proxectos diferentes que levarán as súas propostas a un escenario real con público, unha colaboración única no Estado. En Cambados xa teñen todo listo para celebrar o Entroido. Vai ter lugar do 28 de febreiro ao mércores 5 de marzo con dúas novidades. A primeira é que toda a veciñanza poderá participar no concurso A túa cara sóame. A outra é o traslado do concurso de comparsas ao Auditorio da Xuventude. Pois así na conta atrás xa pro Entroido, imos comezando as novas do día en Canal Rías Baixas. Absoltos os 8 acusados da causa contra o exalcalde de Ribadumia, Nené Barral, por contrabando de tabaco. A Audiencia Provincial de Pontevedra ditou sentenza dando así por pechada o que se convertera xa na causa sen xulgar máis antiga de España. Hai que recordar que os feitos se remontan ao ano 2001. A absolución realízase por falta de probas despois de que en febreiro de 2023 se anularan todas as escoitas telefónicas realizadas a partir de febreiro do ano 99. Naquelas dilixencias picáranse máis de 100 teléfonos de preto de 70 persoas durante 2 anos. A sentenza destaca tamén a demora da investigación que cualifica como desmesurada. Aínda que inicialmente eran 8 os acusados, na última sesión do xuízo só sentaron na bancada 4. Os restantes faleceron neste tempo, entre eles o principal acusado, Nené Barral, que morreu a finais de 2023. A sentenza non é firme e cabe recurso no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. A comunidade de Montes de Olveira denuncia a falta de transparencia na xestión por parte da Xunta Directiva. Demandan ter acceso á información para coñecer o estado das contas e as actas das asembleas. O sector crítico da comunidade de Montes de Olveira denuncia opacidade na xestión por parte da directiva que non permite aos socios ter información sobre o estado en que se atopa a entidade. Din que, ademais de non poder acceder aos libros de contas, tampouco se permite a participación a través do apartado de rogos e preguntas nas asembleas. As asembleas aquí normalmente están celebrando de unha forma un tanto irregular porque entre comuneiros aquí empezan as discusións, o que pasa, un que non sabe do que está falando, o outro que non sabe o que di, a mesa non é capaz de poñer orden. Entón, que fan? Levantan a asamblea, termínase, pero falta o tema de rogos e preguntas, que é un dos temas máis importantes, que nunca se chega a concretar. Entón, claro, cando están falando eles, non deixa que se pregunte nada, pero aquí está. No último tema, no punto 7, rogos e preguntas. Entón, isto non se chega
a celebrar. Entón, non podemos dicir nada. Levantan a sesión, nin siquiera sabemos o que escriben no libro de actas. Denuncian tamén a falla de información sobre a última tala nos terreos da comunidade, que supuxo a extracción de máis de 500 toneladas de madeira e o investimento de fondos públicos naquelas parcelas que forman parte do Parque Natural. Utilizaron cartos públicos na nosa propiedade sobre 600.000 euros. Resulta que é vergonzoso utilizar cartos públicos para cortar uns montes privados, eso non se ve en ninguna parte. O monte temos que cortar os propietarios, e nós os propietarios somos que temos que vender a madeira sin que nadie interveña. Ao final encontrámonos que o medio natural non nos facilita os datos que nos queremos, con excusas de que eles non saben que no proxecto non foi contemplado a contabilización da madeira que se cortou. Ao final, nin temos madeira, invertiron un montón de cartos públicos e non temos os cuartos na cuenta que queremos ver. A pesar de ter presentado o cese voluntario tras máis de 30 anos á fronte da entidade, a directiva continúa aínda exercendo como tal. Ante esta situación, os comuneiros valoran a contratación dunha auditoría externa para saber se se cometeu algunha irregularidade. Propoñer unha auditoría externa independente para que fiscalice as contas da comunidade, que é moi importante. O que non poden estar eles é gestionando cando aquí non se dan contas. Pídeselle todo tipo de libro de contas, actas, as actas das asambleas, e aquí non hai transparencia, e iso é o que vemos. Eu creo que, no sentido dos ruegos e preguntas á directiva, eu creo que xa o fai para que non escoitar preguntas incómodas que sean difíciles de responder. E o PP de Boiro faise eco do malestar de hostaleiros e comerciantes pola última vaga de roubos. Os populares pídenlle ao goberno local que incremente a vixilancia nas rúas. Os dous últimos roubos perpetrados a negocios da vila, un deles en pleno casco urbano, a escasos metros da casa consistorial, está a levantar a preocupación de hostaleiros e comerciantes, así como de veciños en xeral. A mí me decía, e dice, Fernando, es que han entrado a roubar ao lado do concello, na confitería que está ao lado do concello. Xa só falta que lle vayan a roubar o mellor o bolígrafo que ten en riba da mesa o señor alcalde, a ver se así decide tomar algunha medida. Dende o PP acusan directamente ao alcalde de ser el o responsable da situación que se vive no seo da policía local, cunha merma importante de efectivos. Non pode ser que o señor Martiño, desde que entrou, ten unha cruzada contra a policía. Se ha cargado a policía local e levamos anos sin policía local pola noite. Eso os cacos o saben. A Guardia Civil non dá abasto, porque temos a Guardia Civil para toda a comarca, pero a Policía Local é para atender a todo o seu ayuntamiento. Por esta razón piden ao Executivo que tome cartas no asunto e se incremente a vixilancia nas rúas, para dunha vez poñer fin a este tipo de sucesos. Que pasa en Boiro? Que ten pensado facer o señor Martiño? Tensa convocar a la Comisión de Seguridade? Ten pensado facer algo? Pediralle os reforzos ao señor delegado do Goberno? Non fará nada? Eso que queremos saber. Nós o que lle pedimos é que os boirenses necesitan seguridade. Incluso está habendo problemas os viernes de noite, os sábados de noite. Hai moitos pais que teñen medo que veñan seus fillos a pasarlo aquí. Cando Boiro sempre foi seguro. Máis peleas que nunca, problemas todas as noites. Vilagarcía inicia un expediente de ruína técnica da Casa Jaureguizar. Segundo indica o goberno local, é a única maneira de desbloquear o proxecto que ten por obxecto transformar ese espazo nun centro social. O Concello toma esta medida, segundo asegura, aconsellado polos servizos técnicos e xurídicos e atendendo ás propias indicacións de patrimonio. A decisión basease no resultado do informe técnico sobre patoloxía estructural que os responsables de patrimonio exixiron. Un estudo que conclúe que a estructura se atopa nun estado de ruína técnica de tal magnitude que a actuación máis recomendable sería a demolición de todo aquilo que está seriamente danado. Agora o goberno local confía en que si poida continuar a tramitación do proxecto que, en todo caso, manterá en pé os elementos máis característicos do edificio.
O Concello de Pontevedra dá por rematadas as obras de mellora da senda do Lérez entre Bora e a Avenida de Bos Aires. A actuación consistiu na reparación de todo o pavimento que discorre por debaixo da Ponte das Palabras, no barrio de Monteporreiro. Tamén se liberaron as canles de auga e se sustituíron os elementos de madeira nas pasarelas e nos pasamáns. A intervención supuxo un investimento de 40.000 euros. Ademais, o concelleiro de Servizos Urbanos Básicos anunciou que no mes de febreiro se levará adiante a reparación do sendeiro de pescadores na marxe dereita do río na parroquia de Lérez entre a pasarela verde da estación de bombeo ata a Illa do Cobo. Aí xa había unha senda feita e o que pasa é que é máis natural, non é tan urbana como esta, non, na que estamos. É un antigo sendeiro de un camiño de pescadores e aí había uns pasos de auga, se fixaron unhas pequenas pasarelas que, bueno, co tempo se foi deteriorando, entón, pois agora o que se trata é de darlle continuidade, mellorar, ese é conservar un pouco o camiño de pescadores que había e se vai salvar esas cursos de auga que hai, pois e pendentes tamén, que se van facer escalos de madeira, esas pasarelas que había pois se van repoñer e, bueno, vai ser na mesma línea así un pouco máis integrada no entorno. Máis asuntos. Rianxo destinará o 75% do post da Deputación a gasto corrente. O Pleno aprobou a pasada noite esa proposta do Goberno co apoio do PP e a abstención do Partido Socialista e o BNG. No apartado de obras destaca unha partida para dotar de mobiliario a biblioteca, así como actuacións de mellora viaria. O Goberno rianxeiro conseguiu sacar adiante a súa proposta para o post da Deputación da Coruña. Dos preto de 700.000 euros que lle corresponden ao Concello no marco do Plan Provincial, máis de 500.000 destinaránse a gasto corrente, para axudar así a sufragar custos como os derivados da xestión de residuos e limpeza viaria. A proposta de Rianxo en Común saiu adiante co apoio do Partido Popular. Se trata de facer fronte a unha serie de gastos sobrevidos que, evidentemente, son imposibles de cuantificar nun orçamento municipal, máis que non se sabe. Certo, que iba moito importe para esta partida, pero isto tamén incidir en que hai que poñer as pilas por parte do equipo de goberno e intentar captar a máxima axuda posible, as máximas axudas posibles e subvencións para minorar este gasto corrente que pode ser abastecido por esas subvencións e dotar esta partida para outros proxectos. Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego abstivéronse, criticando que se destinara máis do 70% do plan a gasto corrente. Ao noso entender, isto débese a unha malísima planificación por parte do Goberno, que non fixo máis que perder recursos que poderían ser dotados por subvencións que non foi quen de presentar. Agora fainos que teñamos que destinar unha cantidade importantísima dos POS para gasto corrente. O POS naceu como un mecanismo para financiar infraestructuras clave nos municipios, permitindo a mellora de servicios esenciais como asfaltado de estradas, a creación de espacios públicos, o xeramento ou abastecemento de auga. Con todo, a tendencia crecente a destinar estes fondos a gasto corrente como pago de servicios básicos ou o equilibrio de contas municipais desvirtúa o seu propósito e evidencia problemas na planificación e na xestión orzamentaria. No apartado de obras contémplanse tamén dúas actuacións. A segunda fase da mellora do vial entre o Burato e Fachán, na parroquia de Taragoña, e a dotación de mobiliaria á biblioteca tras a recente reforma do Pazo de Martelo. Na sesión aprobouse tamén o plan complementario, no que se incluíu a ampliación da rede de saneamento e abastecemento de auga nos núcleos de Meiquiz e Or, en Leiro, por importe de algo máis de 200.000 euros. E por outra banda, o Concello de Rianxo abre o prazo para que as persoas interesadas poidan solicitar unha das 8 vivendas municipais de cesión temporal. O Executivo informou de que as vivendas cederanse por un período máximo de ata 6 anos para atender as necesidades de residencia habitual e permanente de unidades de convivencia con ingresos inferiores a 2,5 do IPREM. Poderán solicitar unha vivenda de cesión temporal as persoas físicas para sí ou para a súa unidade de convivencia que pola súa situación ou polos
os seus escasos recursos económicos non poidan acceder a unha cesión temporal a prezo de mercado. As persoas interesadas poden consultar xa as bases na súa totalidade e o formulario da solicitude xunto coa documentación complementaria no Boletín Oficial da provincia da Coruña. O ano pasado visitaron a provincia de Pontevedra 1,8 millóns de turistas. Analizamos os datos despois da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. O 2024 foi inmellorable para o turismo en Rías Baixas. O ano pasado visitaron a provincia de Pontevedra 1,8 millóns de persoas e un 5% máis respecto ao 2023. Segundo o presidente provincial Luís López, trátase do mellor ano turístico da historia. No 2024, a provincia de Pontevedra recibiu 1,8 millóns de visitantes. O mellor ano turístico da historia da provincia de Pontevedra. Máis viaxeiros, un 10,5% por riba dos rexistrados no ano 23, máis turistas estranxeiros, un 3,5% superior ao ano pasado. O presidente da Deputación fala de datos inmellorables para Rías Baixas, destacando o seu peso no conxunto de Galicia. Conseguimos convertirnos nun destino líder de Galicia en canto ao grado de ocupación media anual, cun aumento do 1,44%. Recibimos ao 34% dos visitantes que acudiron a Galicia. En total, procederon o 68% de España e ao longo do ano mantivemos unha ocupación media de máis do 42%, o que permite situarnos, como vos dixen, na cabeza do liderado de ocupación hoteleira da nosa comunidade de Galicia. Tamén salientan os bons datos da rede de oficinas de Rías Baixas. Atenderon un total de 436.000 persoas, das que o 74% procedían de España, principalmente de Madrid, Cataluña e Vizcaya, e o 26% restante do estranxeiro de países como Portugal, Alemania e Francia. López di que hai que seguir avanzando e dando pasos para manter estes resultados nun sector que considera fundamental para a provincia. Nesta liña, di que o traballo a prol da desestacionalización comeza a dar resultados. E aí tamén estamos a recoller froitos, estamos vendo que nos visitan non só nesos 3 meses, senón que o visitante que ven a Rías Baixas xa opta grazas aos produtos turísticos que lle ofrecemos e os proxectos que poñemos en marcha a estadías durante outras épocas do ano, algo importantísimo para nós. E dentro de Rías Baixas, Sanxenxo volve ter nome propio. O Concello recibiu no 2024 779.000 viaxeiros, case un 3% máis que un ano antes. En tempada alta, de xuño a setembro, houbo máis de 532.000 visitantes, mentres que o resto do ano pernoctaron no municipio máis de 246.000 persoas. Bueno, o presidente da Deputación de Pontevedra falou de turismo logo da Xunta de Goberno Provincial. Entre outras medidas, o executivo de Luís López aprobou destinar 300.000 euros ao fomento do galego na provincia de Pontevedra. Ademais do fomento de publicacións na nosa lingua, vanse destinar fondos para a creación ou reforzo dos servizos de normalización lingüística. Os posibles beneficiarios, as entidades locais, recibirán un máximo de 35.000 euros no caso da creación dun servicio de normalización lingüística, financiamos o 100% dos gastos ou pode recibir un máximo de 25.000 euros para o seu mantemento e reforzo, chegando a sufragar ata o 80% dos gastos. E deste xeito, estamos a axudar a consolidar o uso do galego como principal lingua de traballo e de comunicación nos concellos da provincia e, como saben, para nós protexer e promover a nosa lingua, o galego, é un obxectivo prioritario. Máis asuntos, o BNG presenta unha proposición non de lei no Parlamento instando a Xunta a asumir as súas responsabilidades en relación aos conservatorios municipais de música. A deputada Cristina Fernández Davila defendeu esta iniciativa na que demandan ao goberno galego que asuma os gastos de mantemento destas instalacións. Na actualidade, os concellos vense obrigados a facer fronte a uns custos moi elevados, como no caso de Ribeira, que destina 760.000 euros ao ano a gastos de persoal e servizos nun conservatorio que conta con alumnos
alumnado de toda a comarca do Barbanza. Ante esta situación, os nacionalistas instan a Xunta a integrar os conservatorios na súa rede de centros, asumindo as súas competencias en educación musical. O noiés Francisco Javier Expósito, fundador do Museo do Gravado de Ribeira, ingresará na Real Academia Galega de Belas Artes como académico de honra. Será este sábado nunha sesión extraordinaria que se vai celebrar a partir das 12 da mañá no Auditorio Municipal de Ribeira. Durante o acto, o novo académico pronunciará o seu discurso de ingreso que versará sobre o Museo do Gravado e a súa influencia no rural, posto que se atopa na Parroquia de Artes. Será contestado en nome da Academia polo académico numerario da sección de Arqueoloxía e Museoloxía, Felipe Senén López. O Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza volve ao gastroespazo do Mercado de Pontevedra. Por segundo ano consecutivo, a escola contará cun espazo semanal para que o alumnado poña en práctica o aprendido. Neste caso, participarán 5 proxectos diferentes que levarán as súas propostas a un escenario real con público, unha colaboración única no Estado. O alumnado do Carlos Oroza volverá a encher de vida o gastroespazo do Mercado de Pontevedra. Temos diferentes propostas e proxectos que me parece o máis interesante, económicos e empresariais vinculados a propostas gastronómicas moi enraizadas coa cidade e tamén con Galiza, que van a ofrecer, e agora vos explicarán, cada xoves o público en xeral pois o seu bo facer. É o segundo ano que esta iniciativa se pon en marcha, permitindo ao alumnado entrar en contacto co público real. O do mercado é super importante vir aquí, porque despois, na semana final, antes desas prácticas, eles sí que van a poner en unha situación real o proxecto que ensayaron estas 5 semanas, con clientes xa que van vir a pagar un precio polo que van a degustar, e é eu creo que unha actividade super interesante. O calendario comezará o vindeiro xoves 6 de febreiro e o Carlos Oroza xa ten listas as 5 propostas que se porán a proba no gastroespazo. O noso proxecto enfócase un pouco ás matriarcas galegas que tiraban pa diante sen os homes cando estaban no mar. Unha tapería en Xebre, coa comida de antano, co produto de aquí, do chan e do mar. Dar a reconocer las masas de lo que viene a ser un poco de todo el mundo, las más famosas hemos elegido, y al mismo tiempo intentando resaltar dentro de ellas lo que es el producto gallego. Unha tapería galega tradicional, o máis básico, pero feito con produtos de calidade, con moito mimo e moito cuidado. Decidimos utilizar eso, el pan brioche, y darle la vuelta al concepto de comida rápida para que fuese más comida y menos rápida. Todas as nosas tortillas están feitas con patata de Galicia. Trata de ser unha tortillería innovadora e trataremos de facer moitas como mezclas dentro das propias tortillas. Todos son conscientes da oportunidade que lles brinda este proxecto, unha actividade única no Estado. Para eles é super intenso e super exixente, pero o que están aprendendo con este tipo de enfoque metodolóxico creo que é moi forte. De feito é que te chaman continuamente compañeros de toda España dicindo, oye, como facedes e como empezastes con isto? E dicen, joder, eso é imposible. Pois imposible non é porque aquí o estamos facendo. É unha sorte que non todo o mundo pode ter. Somos privilexiados por iso. De rapidez, de aprendes diferentes cosas que no aprenderías en el colegio simplemente. Entonces que te habitúen a un servicio real, pareceme algo moi importante. A intención do Concello e do Oroza é afondar nesta colaboración. Tanto é así que, como novidade neste 2025, ofrecerase durante o verán un espazo onde o alumnado interesado e escollido poida xestionar un dos postos municipais. Hai algúns exemplos moi interesantes de mozas e mozos xa con ganas de traballar, con ganas de aprender e ganas de facer cousas por esta cidade e polo país. A partir da vindeira semana, cada xoves será a quenda dun dos proxectos para amosar o seu traballo a un grupo pechado de público de entre 20 e 30 persoas. Os interesados deben reservar a súa praza a través da páxina web do Centro Carlos Oroza. Bueno, con estas accións, a Concellería de Promoción Económica busca encher de propostas o gastroespazo do Mercado de Pontevedra, un camiño que, segundo Anabel Gulías, xa conseguiu revitalizar a súa actividade. Así as cousas, o Concello traballa para sacar os novos postos á licitación. Na actualidade, tan só un permanece aberto. A intención do goberno local é poñer en marcha o novo concurso a finais deste ano.
Os postos necesitan, xa se sabía, unha reforma e un proxecto ambicioso de reforma, sobre todo o que ten que ver co suministro eléctrico. Estamos lo vendo, temos un proxecto, sí que vos podo adiantar que estamos traballando xa sobre os mecanismos de licitación, como vamos a abrilos e como vamos a tirar. E probablemente eu creo que a finais deste ano pois podamos ter xa convocatoria no aire. Pero tamén é interesante esta perspectiva, non, de aliarnos con centros de ensino para que precisamente pois sexan eles os que lle den vida ao mercado, e iso é algo que non tiñamos en mente, pero que o mellor é interesante retocar esa convocatoria para dar de algún xeito preferencia a toda esta xente moza que poida emprender. O Encontro Arqueolóxico do Barbanza acada este ano a súa maioría de idade. As xornadas terán lugar en febreiro no Pazo de Goiáns e contarán con poñentes de gran sona a nivel internacional. O Pazo de Goiáns acollerá por primeira vez o Encontro Arqueolóxico do Barbanza, que celebra os días 22 e 23 de febreiro a súa 18ª edición. Os resultados dos estudos e excavacións que se están a cometer no Barbanza e noutras zonas da península, con especial protagonismo da arte rupestre, centrarán boa parte das xornadas. Hai persoas fiéis que veñen todos os anos, que sabemos que levan vindo moitísimos anos a visitarnos, e este ano, pois como ben acaban de decir, cambiamos de ubicación e levamos os encontros arqueolóxicos. Eu creo que é un lugar maravilloso como é o Pazo de Goiáns. Así que o día 22, todo o día 22 e o día 23 estaremos falando pois de temas como ben poñía por aquí a Edade do Cobre Ibérica, os usos modernos da cova de Eirós dende a etnoarqueoloxía, derivados temas que vamos tratando todos os anos. Preto de 20 investigadores tomarán parte nas 11 conferencias que compoñen o programa, que se desenvolverá durante toda a xornada do sábado e o domingo en horario de mañá. E algúns dos poñentes invitados, destacados neste caso, por exemplo, temos a Marcos Martinón, que iniciará as ponencias o sábado, seguido de Leonardo García, e despois pola tarde, como ven sendo habitual, acompañarán nos diversos poñentes de índole galega, entre eles Rebeca Blanco, Alba Vidal, Lucía García, Alba Antía Rodríguez, Emilio Rodríguez, por exemplo, Adolfo Fernández e Fermín Pérez. E despois finalizará os encontros arqueolóxicos o domingo da man da profesora Elisa García, profesora titular neste caso da Universidade de Valladolid, seguida de Ernestina Badal, e finalizará con Carlos Rellán, da Universidade de Granada. A programación complementarase durante a primeira fin de semana de marzo coas visitas á Fortaleza do Castro de Vigo e o xacemento de Montes Claros na Laracha. Os interesados en asistir xa se poden inscribir a través da web centroarqueolóxicodobarbanza.org ou no teléfono 647 922 210 ata o 14 de febreiro. En Cambados xa teñen todo listo para celebrar o Entroido. Vai ter lugar do 28 de febreiro ao mércores 5 de marzo. Este ano con dúas grandes novidades. A primeira é que toda a veciñanza poderá participar no concurso A túa cara soame, unha proposta que xa veñen celebrando na vila nos últimos anos con figurantes. Desta volta, o Concello convida os veciños máis artistas a que sexan eles os protagonistas e desenvolvan en público as súas actuacións musicais. Esta será unha das primeiras actividades que se van celebrar no marco do Entroido de Cambados. Neste caso vai ser o día 28, venres, na praza de Alfredo Brañas. Outra das novidades deste ano chega o martes día 4 co concurso de comparsas que muda de localización. Trátase do Auditorio da Xuventude. Para ali vai ese concurso para que o público poida seguir as actuacións e escoitar as letras dun xeito máis cómodo. A programación complétase con actividades infantís, bailes e concursos de disfraces e o desfile de carrozas e maquetas que se vai celebrar o domingo día 2. Neste caso, agardan a participación dunha vintena de carrozas. Para todas estas actividades, o Concello de Cambados vai mobilizar uns 15.000 euros en premios entre todas as propostas que teñen programadas para este ano. O Entroido rematará o mércores de cinza co enterro da sardiña. Este ano queimarán unha maqueta de Altri. Entón, a primeira novedade é esa, que o concurso A túa cara soame este ano ábrese a participación do público que pode participar. Vamos a dar ata un máximo de 10 participantes
que teñen que suxerir, digamos, as dúas cancións para que os músicos podan interpretalas. E despois a outra novidade, con respecto tamén aos anos anteriores, é que o concurso de comparsas ímolo facer no Auditorio da Xuventude. Entendemos que, pola experiencia de anos anteriores, tanto cando se fixo na Praza de Alfredo Brañas como no Salón Peña, non se percibían ben as letras, porque hai, digamos, moito ruído. En cambio, o auditorio permítenos cunha acústica, non? E que, digamos, que a xente, co público sentado, poder valorar máis, darlle algo máis de nivel ao concurso. Pois así, ainda prácticamente acabamos de sair do Nadal e xa estamos pensando no Entroido. Imos rematando este tempo de noticias aquí en Canal Rías Baixas. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Vémonos o luns, pasen bo fin de semana.